la luna, poesías ya tan rotas que toda la noche, corazón enfermizo, baila la rumba, ella nunca tiene sueño, y ahora las penas se elevan con el humo, cigarro liado con ingredientes naturales. La verás llorando, ya no abraza la tristeza. Hace tiempo que han dejado, no cree en la promesa. Maridos fantasmas, flechazos de amor. Sonríe con gracia, sabe que aún le queda mucho. Olvida las clases, licordito de café. Si la veis, decirle que hoy la recordaré. Julieta, que me has dejado aquí plantado y borracho la vara de este bar. Yo esperando, y tú mientras tanto con ese tío que estaba mucho más forrado que yo. Un anillo en un dedo, una cinta dorada que ponía amor verdadero. Pues ¿sabes lo que te digo, cariño? ¿Sabes lo que te digo? Que cuando voy a salvar a pagar, cuando voy a salvar a pagar, cuando voy a salvar a pagar, no me tomabas en serio. Cuando voy a salvar a pagar, cuando voy a salvar a pagar, el mar devuelve lo que tiras. Cuando voy a salvar a pagar, cuando voy a salvar a pagar, tú querías tenerlo todo, Julieta. Cuando voy a salvar a pagar, cuando voy a salvar a pagar. Listo. Vamos, Toretti. Kilómetros, leyendas y retratos en la historia de un chaval que va descalzo. Su ropaje y su ilusión de salir del cascarón, en el callejón se dispone a dormir. Él no lleva nunca sus zapatos, siente mejor la vida andando descalzo. Que si no va a ver, que si se hace más fuerte, y del callejón nunca quiso salir. Aprendió a vacilar con el casito y las señoras le dan limona pa' que suene ya preciso. Con el dinero que se ha ganado, no has ganado para gastarlo. Se los dio por la lira, empieza a enloquecer. No supo controlarse la madera, oh, lo trincó.
cinco. Mamá dividi, mamá. Mamá dividi, mamá. Que no sabemos nada de él. La gente cuenta que no mara. Es salvaje, pero legal. Nadie sabe dónde está. Que no sabemos nada de él. La gente cuenta que no maraca. Es salvaje, pero legal. Nadie sabe dónde está. Un, dos, tres, vai! Berto Habichuelo Castellanum est, Berto Habichuelo Castellanum est, Berto Habichuelo Castellanum est, Berto Habichuelo Castellanum est. Fala galego, pensa en castelán, para gobernar non foi mal plan. Ser do birrete nacendo en aldea, renejar da tua terra gobernando nela. Berto Habichuelo Castellanum es. Ai, Berto Habichuelo Castellanum es. Berto Habichuelo Castellanum es. Ai, Bertiño Habichuelo Castellanum es. Bailan os chotis ala nos peares, Berto Habichuelo e o chulapo maior. Ali dicen as vellas cando pasa o carón, que alto, que guapo, é todo un señor. Berto Habichuelo Castellanum es. Berto Habichuelo Castellanum es. Berto Habichuelo Castellanum es. Ai, Bertiño Habichuelo Castellanum es. Falou de mercar o coche en Vigo, que non vería pasear na Berlinjo. Teña doenzado que chega ao poder, a memoria lle falla, non lle funciona ben. Berto Habichuelo Castellanum es. Ai, Berto Habichuelo Castellanum es. Berto Habichuelo Castellanum es. Ai, Bertiño Habichuelo Castellanum es. Aí foi. E o vai. Unha vez, uns rapaces da estrada tiveron un soño, e os soños cúmprense. Galicia en garaxe, en garaxe. Home, os esquíos. Home, xusto solto. Galician, carraxe, on garaxe. Explicado o concepto. Música galega feita no garaxe con carraxe e ademais reivindicando o inglés e o galego en vez de inglés o castelán, que é unha corrente ahora que está moi en boga. As cousas claras, o poder do GR. Garaxe, carraxe, en fin, tanta intensidade. É importante achegarnos a esta idea, onde se boura de verdade, onde se pode facer ruido, onde hai punk rock en condicións, en aldea, onde sodes vos. Sí, sí. É o noso. Sí, sí. Bueno, a verdade é que na estrada, onde somos nós, xa sabemos que és do barco, Jorge, Sí. hai moitísima potencia musical, hai moitísimos grupos que están saindo, a verdade é que dá gusto, porque somos como unha gran familia, e si é certo que hai moitísima potencia, a xente se busca a vida para meter eses acordes, eses guitarrazos, para animar a xente en cada aldea, en cada festa e en cada lugar. Ademais, a xente fuxe das aldeas, non? Para as cidades, e os músicos fuxen das cidades ás aldeas para non molestar a xente, e a xente das aldeas reciben os brazos abertos, claro. Claro, porque na aldea podese facer ruido. Nas cidades sempre hai o problema do local de ensayo. Vos
onde ensayades é o máis importante, porque dixen que erades da estrada, pero eso non quere dicir nada, porque hai 50 aldeas. De que aldeas sodes e onde ensayades? Somos de Matalobos. Bueno, eso de Tuedo. Ensayamos nunha bella escola que arreglou o ayuntamiento para... Bueno, a estamos usando nós para ensayar. Se tivemos sorte con eso. Hasta tedes enganche de luz, non? Sí, que non pagamos. Eso é mellor, Non se pode decir todo. Esquíos, un conxunto de homes, mas cunha pegada definitiva femenina, no propio nome. Por que vos chamades os esquíos? Pois, Terá que explicar aquí. Eso cousa da miña muller, que ali a carón da miña casa hai moitos esquíos. Ela nunca era quen de velos, eu sempre lle dicía, hostia, pero non o biche cruzando aí e tal, e nada. Un día preguntanlle falando deso, falando de un nome que sonara ben, galego e tal, para o grupo dixo esquíos, bautizounos. Perdón, esa é a versión oficial. O que pasa é que o esquío é un animal que anda moito na pola. E que sorte tivestes de serdes os esquíos, porque se chegades a ser chamados las ardillas, teríades que facer música infantil de Riqueana. Sí, algún chamarse Alvin, por exemplo. Centro Mercado, sí. Tamén era un bon camiño. Esquíos, un conxunto cunha dinámica frenética. Fundados o día 31 de decembro de 2005. Ben! 2006, o primeiro CD, Esquíos. Ben! 2007, o seguinte, un tipo normal. Ben! 2009, o seguinte, Hecho que hai. Ben! E agora, por fin, 2010, este Galician Garage, Carraxe, un Garaxe. Como sodes quen de levar esa dinámica tan tola, tanta velocidade? Pois, porque o tempo pasa para todos, pero igual, non sei, hai que aproveitalo, somos de idea de, divertirse e aproveitar o tempo, e para nos divertirse e tocar e facer temas e facer xiras e discos. Sí, no, ademais temos unha ventaxa moi grande, que Jorge é un coco para iso, saca cancións de onde non as hai, hoxe deitase con dor de cabeza, mañá trae 4 novas. Teño un ensaio, non? Entón, por que non aproveitar? Hai grupos que sacan cada 2 anos, cada 3, se nós conseguimos facelas e con iso pasamos ben, pois, Claro. para diante. O a cabeciña privilexiada de Jorge Que va, e que Miguel, va. a túa atitude de velocidade, porque ti és corredor de rallies. Inténtase, pero é complicado, sí. Pilotos son, estou un pouco en sequía porque os tempos están moi complicados. E pero dai ben. saiu esa clave da vosa estética dun tipo normal. Sí, un poquinho sí. Explicade como foi esa transformación dun tipo normal. Bueno, tenancho que explicar eles porque eu entrei despois, entón, eu creo Antes que se foron... tiñamos outro vocalista, estábamos máis adaptados a él. Sí, o grupo transformouse cando entrou el, e convertímonos no que somos agora, en tipos normais. Como di a canción, erades un tipo normal, pero entrou el e saiu definitivamente o animal. Sí. Esa era a cuestión. Sodes un conxunto moi exixente. Buscades un son realmente suxo, orgánico, directo, un son que non dabades atopado en estudio ningún. No. Como foi ese proceso, buscando o son porcallento, intenso e suoroso? Pois, Como fixestes para cadalo? o rollo é que, se queres conseguir ese son nun estudio, tens que pagar unha pasta, pero tens que ir a un estudio analóxico antigo e tal, entón parece un pouco ridículo. Entón, pues, para conseguir algo así, donde mellor que donde estaremos nos, no noso garaxe. Sí, hai que dicir que o temos un pouco acondicionado, non é unha Sí, plaza de sí. garaxe así tal cual. E usamos técnicas dos anos 60 para Sí, gravar. como se grababa as baterías antigamente, un pouco volver aos orígenes do rock and roll, non sei, así, outra maneira de gravar, Bueno, non está- así este perfilamiento que se Está fai agora e tal. ben, está ben explicalo que nos gusta ese son, porque hai xente que pode pensar que foi unha chafallada feita así, e non, No. foi un son buscado. Creemos que pode gustar bastante porque non hai moita xente que o faga tampouco. Carraxe, un garaxe, de feito ia desos estudos, soaban demasiado ben, agora por fin está esa meta, ese soño acadado. E sodes un grupo moi exixente, porque ademais dese son, insisto, rabudo, ese punk rock galego, buscades no directo o máis difícil, que a xente o pase ben. A festa. E mira que difícil que a xente o pase ben, non? Como se consigue? Antes micro- vou facer este é o un inciso, culpable. é que nun concerto noso, se a xente non o pasa ben, o cantante marcha marcado para casa porque un Sí, par é verdade, notas. sí, é verdade. É verdade, Din que hai xente que o pasa moi ben nun concerto e estáche así, non? Está pendente, pero a min gusta máis que ademais bailen. Eu se teño un micro inalámbrico, esa festa segura, ou polo menos inténtase, non? Meteste ca xente, baixas e falos bailar e moi ben, moi ben. Entón a xente ten a obriga de se divertir, porque senón, en fin, para facer un labor social, para recuperar tamén a túa autoestima. Insisto que é realmente complexo conseguir que a xente sexa feliz, os esquíos, con este Galician Carraxe, un garaxe, fostes quen de acadalo, estamos no segredo íntimo da vosa creatividade, moita noite, moita loucura, moita suor, e finalmente buscades espazos abertos onde enche o peito. Claro, que o nome do grupo xa o di, non? Esquíos, pois
Natureza, Buenos nas ambientes. polas. Aquí estamos Entre rodeados. árboles, seguro Pois, que hai esquís por aí tamén. Os esquíos en xira permanente, hoxe aquí nos outeiros de Santiaguiño do Monte, en Padrón, levando, buscándoa, procurando entregarlle en estado puro este Galician Carraxe on Garaxe, a felicidade. Eu era un tipo normal, que tiña un chollo normal. Levantábame todas as mañas pra ir a traballar. Tiña soños, quería correr, emborracheime con 16. E cando me espertei, xa era un home de 26. Que foi do tipo normal. Eu era un tipo normal, xa deixei de ser un rapaz. Levantábame pra estudiar e como sempre non pejaba pau. Tiña soños, quería correr, emborracheime con 16. E cando me espertei, xa era un home de 26. Que foi do tipo normal. Un, dos, tres, sí. Señoras y señores, no se corten un pelo. Eu era un tipo normal, que tiña un chollo normal. Levantábame todas as mañas pra ir a traballar. Tiña soños, quería correr, emborracheime con 16. E cando me espertei, xa era un home de 26. Lume aí. Que foi do tipo normal. Yo vai. Chispón. Ben.